Os sindicatos como a CIGA, CNT, CGT, UGT, por exemplo, ou comisións, teñen planeado, non sei, a próxima folga que hace a concentración facela todos xuntos, pero todos xuntos de saindo á mesma hora e non facendo parvo, indo cada un polo seu lado, cando temos que unirnos, non? Pero logo as manifestacións aparecen unha foto, e claro, é dunha manifestación, é máis ou menos xente, pero podría ser máis. Unidade de acción da que falamos de agora é o que hai que facer, non? Pois a traballar para que sea unha unión, pero xa na próxima folga incluso, non? Se tendes pensado, se falou do algo así, non sei, se hai planeixado xa facer iso, vamos, unirse. Se hai unha concentración na que estén todos os sindicatos aquí en Ourense, non sei. Non te des ni idea, non? O meu pola parte que me toca, non? Pois si pode decir que si se están dando contextos, non? Por exemplo, no caso do sindicalismo alternativo, si hai uns contextos que se están dando, onde hai un contexto de unidade, que está a CUT, a CGT, a CNT, o sindicato ferroviario, o sindicato de traballadores de ensino da Galiza. Entón, si se están dando contextos unitarios, pero evidentemente, tes toda a razón, aparte co comentario estamos facendo parvo, tes toda a razón en que si que isto hai que avanzar hacia camiños da unitarios en base da unidade de acción, que iso non quere decir outra cousa. Ben, eu tamén así pa contestar. Nos temos analizado bastante esa cuestión. Unha cousa é o ideal e outra cousa é o real. Aquí podemos estar todos e todas de acordo en que o ideal é a unidade, pero a realidade é outra. O que non se pode manter é unha unidade artificial para un contexto determinado, cando a unidade, e aí sí que concordo co compañeiro Roy da CUT, a unidade hai que demostrarla cada día no centro de traballo. E para que exista esa unidade, tamén ten que haber unha unidade de acción e de análisis cada día en cada centro de traballo, ou cada día en cada mesa de diálogo a que cada quen acude. O que non vale é de repente facer borrón e conta nova e esquecernos dos posicionamentos que cada quen tivo, non hoxe nin onte, sino nos últimos 30 anos, e o que cada quen vivo asinando ou consentindo nos últimos 30 anos. Entón, eu o que vos podo garantizar é que para a CIGA o ideal é a unidade, pero non imos a participar en unidades de cartón ou de paripé para recibir aplausos vacíos de que ven que ides todos xuntos, porque a unidade demostrase cada día. E iso non é só a nivel colectivo, sino que tamén é a nivel individual ou a nivel do que cada quen fai. E por iso non temos posicións rotundas nese tema, e efectivamente hai en determinados conflictos e en determinados sectores onde sí que se actúa conxuntamente, porque a realidade é outra. Pero o que algúns consideran facer o parvo, outros o consideran coherencia ideolóxica. Tamén sí que, vamos, denota coherencia de que as ideas de cada persoa, sabes, sí? Sí, sí. Sí, claro, a mí me gustaría tamén dicir que, pois eso, que a unidade de acción en realidade non é si facemos tres manifestacións diferentes nun día. O importante é que nese día fagamos tres manifestacións diferentes. É verdade que nas fotos queda un poquinho máis feo, porque o mellor hai unha manifestación de, non sei, 30.000, outra de 10.000 e outra de outros 10.000, cando podía ser unha de 50.000. Pero a realidade é que a unidade, como ben dicían os compañeros, está nos postos de traballo, non só nos postos de traballo, nas mesas de diálogo, en absolutamente todo. Despois cada cal terá que defender a súa posición ideolóxica, e por suposto é normal hasta certo punto pois que os anarquistas pois a veces non esteamos de acordo, non só co resto das forzas sindicais, senón tamén pois por exemplo, no caso de Comisión UGT, é normal hasta certo punto que haxa moitos sindicatos que non queiran facer certas cousas con Comisión UGT, porque Comisión UGT foron firmantes de certas cousas. Non digo que tiveran outra posibilidade, pero o certo é que nos que sí que atemos, pois podemos pensar noutras cousas. Entón, a unidade real non se trata de canta xente vai a unha manifestación, de se hai tres manifestaciones, cinco ou unha. A unidade real amósase que cando hai unha folga, pois temos no posto de traballo, unha folga no posto de traballo, temos a loita conxunta porque o patrón note que estamos todos en folga, porque o Estado note que estamos todos en folga. Pero non porque nos vexamos mellor ir nunha manifestación conxunta ou por separado.
Bueno, vamos, eu dixino antes, neste momento, o que estemos enfrente de tal calibre que buscar as diferencias, eu creo que nos empeñamos en buscar as diferencias e contramos. Pero o traballo é o contrario, o traballo ten que ser buscar que é o que nos une. Nada que fagamos un pequeno esforzo, é máis fácil encontrar, é dicir, o copo vai nos máis cara a diferencias que cara a unión. Cara a unión fai falta facer un certo esforzo intelectual. É dicir, por exemplo, vou por un exemplo. Si no inicio desta crisis, cando lle dicían os traballadores alemáns, pero vos pa que vades pagar as extras dos portugueses ou dos españoles? É dicir, nos puñan en Alemania como vagos. Eu podo vos dicir, e seguramente moitos nos xadas aquí sabedes, que os nosos pais, os nosos abuelos foron de migrantes a Alemania, e os traballadores galegos, de aquí de Orense, saliron nos anos, entre os anos 60 e 70, máis de 40.000 personas a traballar a centro de Europa. Entón, son falacias, e que tamén nos dicían, bueno, nós non estamos como Portugal ni como Grecia, nós somos distintos. Eu creo que cada vez nos parecemos máis a eso que nos chaman os PIGS. Portugal, Italia, Grecia, España, que por certo tamén, provimos, falaba antes con Alberto, procedemos todos dunha mesma cultura católica, e vimos de estados pseudo-farcistas, que temos sin facer bastante dos deberes democráticos e de revolucións pendientes que non fixemos no seu día. Con respecto a que se falaba aquí das firmas, non é unha sensación de haber firmado nada que non fora para beneficio dos traballadores. É máis, a UGT non somos unha organización democrática, comisión igual. Teño que defender que a unidade de acción entre ambos sindicatos que é unha boa parte da garantía da clase traballadora deste país. E nestes momentos é a única garantía que temos, moi débil, para facerlle unha pequena barricada humana ao que se nos ven encima. Por iso vos invito a todos a que participedes. E a todos, a todos. E a todas, sí, señor. A todos a que participedes nese esforzo. A firma ou non firma, os acordos ou non acordos, eu creo que temos que decidirlos democráticamente. Ou como está facendo aí. As diferencias, eu creo que se nos empezamos a escarbar, está dicendo aí co compañero, está dicendo que no ano 70, no ano 75 eu estaba na CNT. Non hai... Oye, naqueles anos, podo decir unha cousa, naqueles anos que viñemos dunha dictadura feroz, o que estamos agora aquí facendo non se podía facer. Xa vistes o outro día, tú ves unha experiencia co orden público, pero naquelas épocas íbamos directamente ao truño. O sea, íbamos ao truño, sin máis. Viemos dunha dictadura. O certo é que estes anos, desde entonces hasta ahora, foron de millora económica e social. Foron de millora económica e social. Fomos cambiando para millora. A integración en Europa sentou nos ben. Pero, como dicía ao principio, estamos nun momento del ano 2008 que camiñamos como cangrexo hacia atrás. Estáse utilizando a crisis económica como disculpa para desmontar un modelo social europeo. Algo que custou moito. Sí, tremendo. Custou moito tempo conseguir. Fixeron falta dúas guerras mundiales e moitas mortes para chegar á Europa que temos. Pódese desmontar en un pouco tempo. E vai depender de nós se somos capaces de defender o que temos ou se outra alternativa. É o capitalismo salvaje, que xa conocedes no outro lado, sen dereitos, ou outros modelos todavía máis peligrosos. Entón, nese retroceso, vai haber que en un momento paralo entre todos. E fai falta, facemos falta a todos, a mí non me sobra nadie dos que estamos aquí. Non me sobra nadie, penso que coincido na imensa maioría das cousas co que está dicindo. Ora, tamén son realistas, non vos quero levar, eu non vos recomendaría, non recomendaría a nadie meterse nun combate no que fóramos a perder ou a esnafrarnos contra o muro. Eu diríamos que vayamos a unha loita para ganar. O que temos non nos regalou nadie. Fomos ganando con loitas. E podemos ganar, porque somos varios, que hai unha compañera, somos varios, temos razón, é injusto que está pasando, pero fai falta organizarnos e non ser parvillos, porque senón tamén nos queimamos nos dous primeiros días. Eu só un inciso aí, son rápido. Aquí o que decía a compañera nos últimos 30 anos, pois evidentemente tens que ser, polo menos dende o noso punto de vista, é unha realidade. Os patos da Moncloa, os patos de Toledo, cando Felipe González nos arrea a clase traballadora, e sobre todo a mocidade, coda CTT, etc., os firmantes foron comisión CTT. Entón, aí a compañera ten razón, nos últimos 30 anos isto foi unha debacle.
que foi unha debacle. Con colaboración, e alguén colaborou en todo isto, o sea, non podemos agora ese borrón e conta nova, non, vamos a así, a unidade, claro que nos apostamos por iso, pero borrón e conta nova tampouco valería, non, porque a historia está aí, a historia non a inventamos, eu non a invento, penso que ninguén a inventa, non. Por contestar. Digo que nin se ir hacia atrás e facer recuerdo, quero dicir, non quería por existir no nunha historia que a veces agora mucho, nese retrocesos, eu non son responsable do que fixera Felipe González, precisamente, a Felipe González fixemos de unha folga xeral, que por eso moitos foron expulsados, e fomos expulsados do Partido Socialista. Entonces, claro, os retrocesos que ten a vida, estamos falando desde que do ano 80 ten a vida unhos retrocesos, é que a crisis económica acelerou máis ese retroceso. Pero eu estou seguro de que moitas das cousas que firmamos, hoxe xa comos encima da mesa, algúns as aceptarían encantados. Porque seguimos retrocedendo. Eu puñamos antes o chiste, non sei se me pillestes, sí. Pero o que dice aquí o taberneiro, quindo é peor, eh? Entón, eu dixo, cando se camiña hacia atrás, cando vimos nun momento, camiñando hacia atrás, habrá que chegar un momento que digamos, hasta aquí chegamos e de aquí non pasará, eh? Acordade vos desa frase. Habrá que chegar un momento que dicir, de aquí non pasa nada, pero poden seguir pasando para atrás. Isto, sí. Con referente ao que me preguntou, que era porque non íbamos todos xuntos, que tal, xa respondo tal. A cousa é que se convoca a manifestación que a xente vai a ela, se chega a salir, e dices, bueno, pois pues, con comisións, ca UGT, ca CIGA, ca CFT, ca CNT, ca CUT, pois non. O sea, ao final non podemos convocar manifestacións para un, e levar a pancartilla o que queiras. Pero se a xente non vai e dice, non, mira, vos ide diante con iso e agora vamos todos os demais, vamos todos xuntos e demais. En realidad, o poder está na xente que vai a manifestacións. Non os sindicatos sen os traballadores, sen a xente da calle non son nada, eh? O sindicato non ten unha estrutura de non é un exército ni nada, é os traballadores, que son os que lle dan a forza en realidad. Yo así. Bueno, o primeiro que quería dicir era que para falarse un pouco de unión e tal, eu proporía ao compañero da UGT que se unira á comisión de UGT no mesmo nome, porque para así non enganar a xente, sabes? Eso é o primeiro. O segundo, bueno, eu vivín as últimas folgas en Galiza, as dúas primeiras co PSOE, unha que foi unitaria, que foron con todos os sindicatos, e outra que solo cos sindicatos de clase, nos que non estivo ni comisión ni UGT. Eu lembro-me na do 27 de xaneiro, creo que foi, lembro-me que en Forzas Ourense, cando fomos a fazer piquetes informativos, lembro-me de xente que estaba a favor e afiliada á Comisión XT, xente que estaba ameazada de que non podía facer folga por parte do empresario e decidiron non facer folga e ameazada tamén polo sindicato, dicindo que esa non era a folga deles e que non deberían asistir, cando a realidade era a que nos viñan arriba con máis reformas laborais e todo o que sigue sucedendo. Cosa que agora con PP sí que decidiron ir unidos. E despois, para falarse máis a nivel de Ourense, que a xente o saiba, hai nada, acabase de pactar un ERE, creo que agora a miña compañera, a súa nai, está traballando en outro sitio, tamén se firmou outro ERE, pero eu vou falar do que sei. E é o ERE en Adolfo Domínguez, do cal pois está asinado por Comisión XT. Está votado, votou a favor a xente sindicada nese sindicato, que é un, non son dous. Entonces, a mí gustaríame que falara vostede realmente, que diga diante aquí, diante da mocidade que estamos aquí, cal é a capacidade que quere de unión, que unión quere conseguir. Porque se nos ven aquí enganar de falar de unión, de que pensamos todos igual, a actuación non é esa, non é esa. Entonces, por favor, non nos engane. Bueno, vamos a ver. Eu non vine aquí a engañar a nadie. Eu vine aquí, me invitásedes, estou encantado de estar con vos.
Non é a miña intención, ni moito menos, engañar a nadie. Se hai alguna pregunta que podo contestar, pois contesto. O respecto ao ERE de Adolfo Domínguez. En Adolfo Domínguez, efectivamente, non hai. Levamos moitos ERE, desgraciadamente, en Orense. En Orense levamos moitas empresas, empresa tras empresa. Presentar un expediente de regulación de empleo é algo doloroso, pero debido a crisis económicas na que hai varias salidas. Na negociación do expediente de regulación, que ademais esta reforma laboral, pois, a función dos sindicatos deixanos nunha situación moi débil para negociar un expediente, o empresario ten toda a sartén polo mango, negociouse e a negociación votouse en urna por os traballadores. É dicir, nós non impomos nada, somos unha organización democrática. Eu estou aquí en representación, son un traballador máis, estou aquí porque me dixeron uns compañeros, nada máis. As decisións que adoptemos nunha empresa, pois é que adopten os traballadores, non hai ninguna posición. Tamén hai outra xente nesa asamblea, concretamente a FIGA, que propuxo unha outra proposta, dixo que non estaba de acordo, pero que respetaba perfectamente o que decidiron os traballadores, non iba a ser menos, lógicamente. Entón, si decir que engañamos os traballadores, hombre, a mi parte moi fuerte, eu creo que somos maiores de edad para tomar as decisións que temos que tomar e ser responsables das decisións que tomamos, ¿no? As contas que damos, pois damos nas eleccións sindicales. Entón, cando vamos nas eleccións sindicales, os traballadores votan, os afilian, esas son as decisións. Eu creo que cada organización dá as súas contas na súa casa, ¿no? Para entrar nestes momentos, volvo ao principio, coa que está caindo, que todo o problema sea UGT a comisións, eu digo unha cousa, vos mesmos, pero podemos montar outra organización sindical se temos unha mellor montala para afiliar a xente, vos a traballar. Pero o que temos neste momento é o que temos. Eu volvo ao principio, o día 20 temos unha movilización. Nos vamos a continuar na movilización e vamos hasta que paremos esta política económica e social. Necesitamos que nese combate, vos dixen antes, non sobra nadie. E o chamamento a loita, non nos engañemos. É dicir, podemos estar aquí debatindo sobre os esos dos ángeles o tempo que queramos. Pero ao final, aí fora, está chovendo e cada vez choven máis con máis forza. Non ganamos nada aquí botando nos trastos a cabeza, que se tú fixeches, firmaches, non sei que. Mira, nós temos unha organización, a UGT, ten 100 e pico anos. O pai do fundador da UGT, Paulo Iglesias, era de Quidorense. Era un orensano. A súa nai marchou con el para Ferrol e foron a pé, foi un emigrante que marchou a pé a Madrid, a traballar a Madrid. Como moitos, posiblemente, se isto sigue así, habrá que coller a maleta e novamente buscar empleo noutras zonas porque aquí non nos dan esas oportunidades de empleo. Entón, coa que está caendo, eu diría que non perdésemos moito máis tempo en tirarnos os trastos á cabeza. Porque eu non vexo as diferencias que ten sustanciales. Creo que o adversario que está en frente non equivocarse de quen é o adversario. Porque se nos equivocamos, podemos investir con motor o carón capote. Sabes o que te pasa cando saca un trapo roxo? Investir cando non. Cando non. E nada, tendrá mão para efectivamente a movilización e a loita, a loita para parar esta política e na loita por unha sociedade máis xusta e igualitaria. Bueno, moito cuidado, como está falando, escuto cousa aquí. Estamos como caendo unha excusa patronal, parece a mi veces. O seu discurso antisindical, interesan algúns sindicatos concretos, pero como positivo de economía, dín eso. Están rajando de comisións, UGT, que vista moitísimo ideolóxicamente de min, por exemplo, seguramente, pero hai que ter cuidado con eso, creo que penso. De non entrar a atacar, buscar a división. Porque, por exemplo, falamos antes das manifestacións, unidade de desarrollo, claro que unidade ten que estar nos centros de traballo. Obviamente, clarísimo, pero é complicadísimo cando moitos delegados son da patronal, sobre todo os sindicatos, é de todos.
casi todos, non todos, casi todos, non, non tirar todos. Pero pois na manifestación algo simbólico, creo, tamén. Ver tres manifestacións no mesmo día mostra unha división simbólica tamén da clase obreira que beneficia só un lado, que é a patronal. Pero, joder, a obreira non beneficia nunca, penso. Entón, creo que sí, que había que buscar unidade de acción, tamén manifestación, visibilizar a unidade obreira. Entre que logo nos peguemos en reunións, en asambleas entre nós, podemos pegarnos despois, pero para fora sempre a unha unidade, penso. Eso, más o menos. Pues, a decir, falas de Eres, a cicapata Eres. Sí, siempre. Una falsa palabra de Eres, de UGT, a cicapata Eres. Ya está. Así que tampoco tienes para eso. Ya. Descubre. Pues esto, bueno. Podemos estar aquí flagelándonos o perdendo, perdemos muy saludable a reflexión y a dudas que tenemos, porque digo, esta crisis económica no solamente pon sobre la mesa una palabra muy cruda que es desconfianza, y la desconfianza no es solamente en el sistema económico, sino en las personas, pero tenemos que buscar una manera de representarnos, de organizarnos, basarse en la confianza entre las personas. Nestes momentos, eu son clase traballadora, son un traballador máis, e me parece que venho aquí con toda a bondade, con a miña boa intención, a decirvos que o que me parece prudente é a unidade de acción, é buscar a maneira de organizarnos e facer un frente para parar unha política económica que leva unha dirección moi clara. É recortar, e mediante non gastar, para que? Pois para derrumbar un estado social, en ese solar construir un negocio privado de sanidade, de educación, etc. Muy aproveitando unha crisis económica na cual estamos medios acojonados e, bueno, os que tendes tomar desconciencia do asunto, mellor, estades nun debate de facendo unha carta aos Reis Magos. Oye, e diante hai unha situación complicada na que vamos facer falta a todos e non perdamos, o antes dicía, é o 99 contra o 01, pero temos que organizarnos. Bueno, yo hace 35 años también estaba en la universidad, en los de estos, éramos 100, éramos 400, hablaba de unidad de acción, también estaban todos los grupos, yo de aquellas era de Juventudes Socialistas, también me rompieron el carné cuando dejaron el marxismo y tal, y evolucioné, bueno, hacia otras teorías más nuevas, pero se hablaba de unidad de acción y sin embargo hubo un reparto de pastel en el 76 entre una serie de partidos políticos y ciertos sindicatos que cogieron el vertical que venía del franquismo, repartieron el pastel entre todos y llevamos 35 años hablando de lo mismo. Y aquí no se hace revolución de nada, incluso las huelgas que eran el único arma que tenían los trabajadores para combatir a patronal o al gobierno incluso, han sido domesticadas, salimos a la calle por donde nos dicen, y las huelgas deberían retomarse, yo creo, ahora que estáis ahí varios sindicatos, como unidad de acción ahí, ahí es donde tenía que estar la unidad de acción, empezarlas y terminarlas cuando se consiguieran lo que se pide, por lo menos la mayor. No, estas huelgas no valen para nada, no creo que... Vamos, ha habido huelgas durante toda esta transición, o como se llame, y vamos, no es la lucha que había antes en los obreros. Yo creo que, bueno, que la revolución estaría en otra cosa, en organizarse en pequeños grupos de afinidad, poder al sistema y con la ayuda de los obreros y las huelgas indefinidas, pues sí que se podía a lo mejor conseguir cambiar las cosas. Pues no sé qué más iba a decir de momento, pero nada más. No, que está claro que la única forma útil en realidad es la forma indefinida. Como decíamos antes, todo que se produce en el mundo, producimos los trabajadores, así que si paramos los trabajadores, los ricos quedan sin nada. O que tenemos que conseguir parar primero, o normal es parar algún sector, o primero, o normal es parar alguna compañía, alguna fábrica, alguna empresa, y después parar algún sector, y después definitivamente parar toda la sociedad. Dejar de producir para ellos, para quien producimos. Empezar a producir para nosotros.
Es decir, tomar os medios de producción e producir única e exclusivamente para nós. Intentar coller primeiro o sector primario e o sector secundario, sectores que, por suposto, os estados europeos detestan, son sectores que están vivindo de subvencións, por desgracia, porque obviamente neses dous sectores hai quen pode competir moito mellor que os traballadores europeos, no canto de que os traballadores chineses non cobran, os traballadores keniatas, que son os que producen actualmente a maioría da producción alimentaria que chega para a zona do Mediterráneo principalmente, pois obviamente poden traballar por moito menos, é que traballan por moito menos, esa é a realidade, non é que poidan ou non poidan, traballan por moito menos porque a situación é moi diferente. Entón, neses dous sectores teríamos que facer o esforzo principal neses dous sectores de parar. Se conseguimos parar neses dous sectores, paramos todos, non hai servizos sin nada que facer. Entón, eu penso que desde logo a única saída, se queremos facer unha revolución inmediata, vamos a decirlo así, inmediata no tempo, entendendo por inmediata daqui a 15 anos, é que cheguemos a folga indefinida xeral. O que pasa é que para chegar a folga indefinida xeral, primeiro, non só fai falta unha unidade de acción, sino que fai falta un convencimento. Un convencimento nos postos de traballo. Fai falta que nos deamos conta de que nos nosos postos de traballo, de que lembremos a todos os traballadores que traballamos nos nosos postos de traballo, que somos nosos que temos a sartén polo mango. E de feito non fai falta tanta manifestación se o que facemos é unha folga. Non fai falta ninguna manifestación se faz unha folga. Entón, eu penso que nese aspecto sí que temos que tratar de concienciarnos todos socialmente. A nosa sociedade ten que darse conta de que como productores o que temos que facer é deixar de producir para eles canto antes. É buscar producir para nós. E aí é cando poden vir as diferencias na hora de organizarse segundo segundo os ideais que segue cada sindicato, pero que desde logo sin folga indefinida o resto son, en realidade son paripés. Obviamente está ben, porque a certo punto é mellor facer unha folga dun día que non facer nada no aspecto de que polo menos chega a outros sitios do mundo esa visión, están en folga, a xente pensa niso, pero desde logo só serve para iso. A verdade é que as folgas últimamente casi se converteron en algo propagandístico. Está moi ben, porque a propaganda é facela igual, pero hai que chegar un poquinho máis longe. Toda a sociedade debe plantexarse esa posibilidade directamente de deixar de producir para nós. Sí, eu penso que a veces somos demasiado caimistas na análise das accións que facemos nos mesmas e nos mesmos e tendemos a sacarlle valor a logros que conquerimos e que sí que teñen ese valor, non? É dicir, o sistema nos saca valor e a veces incluso nos mesmos ou nos mesmas temos a minusvalorar o que facemos e os logros que acadamos. Eu cando comecei a falar, unha das cousas que vos plantexei é que non hai transformación da realidade posible se non nos cuestionamos esa realidade na que vivimos. E desde ese punto de vista, toda folga ten utilidade, na medida en que ti con esa folga consigas traballar cara a conquerir un maior grado de conciencia. E iso vai en función do discurso que cada quen ten e do que cada quen lle conta aos traballadores e traballadoras. Se non saímos dunha folga con máis traballadores e traballadoras convencidas, estamos triunfando. Ese é o logro. Non podemos ser ou cambiamos todo, é dicir, ou o cambio total ou entón é o fracaso, porque estaríamos sendo demasiados insustos co que conquerimos entre todas e todos. Porque pensade que cando unha das nosas accións, unha folga, ten seguimento, e cando nos imos conquerindo cousas, o facemos gracias ao noso traballo diario constante. Porque a nos non nos soluciona a papeleta ningún medio de comunicación, ningún telexornal, ningún xornal deses que podedes mercar, porque están pagados polo enemigo e están diseñados para que nos fracasemos. Entón, todos eses pasos, claro, que son valiosos. Nos apusemos sobre a mesa a convocatoria dunha folga de dous días, porque para ir a ese escenario que vos comentades e que estamos de acordo, hai que facer pasos previos, porque para iso tens que ter un clima de agitación social e un clima de conciencia bastante forte. Pensade que en Grecia creo que pasaron por máis de 10 folgas xerais antes de facer unha de dous días e que efectivamente tivo un éxito rotundo. Tivo tanto éxito que nin siquiera os medios de comunicación do enemigo foron quen de silenciala e tiveron que decir seguimento mayoritario. Non foi mayoritario, foi rotundo. Es que pecharon hasta os medios de comunicación o pouco que queda público en Grecia. Entón, para ir a ese escenario hai que facer pasos previos.
pero efectivamente para facer eses pasos previos sí que nesas convocatorias se necesita certa unidade, ainda que logo xa cada que manteña as súas posturas. E nos ofrecementos temos aí postos sobre a mesa e estamos esperando a ela. Pero para sumar, o que temos que ter claro é hacia onde queremos ir e como queremos concienciar a xente. Nos non queremos negociar nada, como diga, xa vos lo adianto aquí, é que non hai nada que negociar. Nos queremos a retirada da última reforma laboral, bueno, e das anteriores tamén, pero vamos, do máis inmediato, retirada rotunda da reforma, retirada da reforma das pensións, retirada do secuestro que temos sobre a mesa, que se xuzguen os responsables da crise. Xa pusemos unha denuncia ante o Tribunal Supremo para que se xuzgue aos responsables da crise. Esos son os que teñen que pagala e o que teñen que ir a cadea. Eu non teño que pagar unha débeda que non é miña e coa que aínda por riba non me enriquecen eu. Foron outros que siguen nas súas accións. Esos son os que a teñen que pagar. Antes aquí contaron un chiste da Taberna do Viño. Eu vos vou contar un conto, non un chiste. Porque a realidade se pode analizar de diferentes formas. Un conto que non é meu, é de Eduardo Galeano. Unha das persoas que existen hoxe en día no mundo con cerebro propio. Non dice o que lle dicen outros, nin pensa o que outros lle dicen que ten que pensar, senón que analiza a realidade. Cousa que vos animo a vos a facer. A que analicede sempre a realidade por vos mesmos e por vos mesmas. E non por o que ninguén vos diga. Cuestionadevos incluso o que eu vos digo. E buscade vos mesmos a vosa posición. E como queredes enfrontar a vida. E Galeano contaba o seguinte, que un día el presenciou como un cociñeiro reuniu en asamblea os animais, a todos os animais, xuntou os parrulos, as galiñas, as tenreiras, os coellos, os xuntou a todos en asamblea e lles dixo o seguinte, mirade, isto é unha democracia, nos vivimos en democracia, e como é unha democracia, ides a decidir con que salsa queredes ser cociñados, porque isto é unha democracia. E unha galiña impertinente, que había por ali, comezou a cacarexar e lle dixo, mira, perdoa, é que eu non quero ser cociñada. Ao cal o cociñeiro respondeu, perdoa, pero iso está fora de toda a discusión. Vos o único que queredes decidir é con que salsa queredes ser cociñados. E iso tamén está pasando hoxe en día. Decidimos con que salsa queremos que nos cociñen ou nos negamos a ser cociñados e cociñadas. E nos organizamos e nos rebelamos contra este sistema homicida, asesino e suicida. Porque eu négome a ser cociñada. E o sistema, en parte, está intentando que nos votemos con que salsa queremos que nos cociñen. Que venza a ideoloxía do sacrificio, a ideoloxía do mal menor. Pero que eu non teño que sufrir ningún mal, nin o menor, nin o maior. As cousas poden ir a peor, claro, pero tamén poderían ir a moitísimo mellor, porque eu non son responsable da crise a que nos conduciron. E eu non viví nunca por riba das miñas posibilidades, eu sempre vivindo o meu traballo. Hai outros que levan anos, décadas, séculos vivindo por riba das nosas posibilidades e vivindo do noso traballo. Esos son os que hai que apretarles o cinturón e non precisamente na cintura. Perdóname, se me quedou un inciso e es que ahora estamos hablando de unidad de acción y toda esta lucha, empezaron más compañeros de los que hay aquí y veo muchas estrellas rojas y ya por lo que estoy viendo, los de la estrella negra ya se han desunido o los habéis sacado de aquí, o sea que hay una unidad de acción, pero luego las luchas se van por dentro como pasó en la guerra civil también. Onde queda a convocatoria de folga que lanzara a CIGA pa xuño? Sí, pois eso tamén no, esa pregunta non la tenías que facer, ¿no? A que? Sino a que non respondeu a esa convocatoria. A CIGA, responde. Nos estábamos dispostos a convocar unha folga a que hai nesta mesa. Pero a CIGA pode convocar sola tamén, pero fixo. A CIGA non pode convocar sola. Pode convocar sola a CUT. Sí, sí, xa fixemos. Pode convocar sola a CUT. A ver, xa abre a lista, a CUT non ten forma sola. En a reforma das pensións hai estivo, non nos vamos a convocar de la forma. Respecto.
Pero bueno, también analizamos que este escenario debería ser para Valle, pero no nos preocupáis, que no tenemos duda nada. Y que si esta no ten respuesta, si hay que convocarla después en solitario o como fixemos otra vez junto con el resto de organizaciones nacionalistas o anarquistas, pues ahí estamos. Non vai ser por iso, nunca foi por iso e non vai ser por iso. É un pouco contestar o que se falaba antes da folga indefinida, que falaba o compañeiro. Polo menos dende a CUT analizamos un pouco tamén esa postura que explicou a compañeira Silvia, non? Desde a CUT non lle temos medo nin a folga indefinida, nin a folga revolucionaria, pero entendemos que en cada momento hai que golpear donde máis lle doe, e donde máis lle doe a capital. A CUT non practico anarcosindicalismo, non somos anarquistas, e polo tanto, si en cada momento entendemos que hai que golpear donde máis lle doe o capital. E cunha folga indefinida, pois, dendo o noso punto de vista, todo se desvirtuaría hacia unha revolución, por suposto, que dendo o noso punto de vista tamén entendemos que sería esmagada polas forzas militares e forzas de ocupación que están neste país, non? Entón, golpear en cada momento donde máis lle doe, e a partir de aí avanzar. E, por suposto, compartimos a convocatoria da CIGA de 24, 48 ou 72 horas. Sí. Eu quería facilitar a miña intervención, con Alberto, agradecendo a presencia aquí con os estudantes, e tamén solidarizei con eles, porque coido que, bueno, pues, que simboliza un pouquinho a esa reivindicación, fruto dunha violencia que o Estado exerceu de modo desproporcionado brutal na Biblioteca Naval de Nova Ourense, e a raíz dese vídeo, pois, moi ingaíres, non? Tamén quería, así mesmo, mostrar a miña solidaridade co colectivo mineiro leonés, que está levando a cabo unhas movilizacións de loita obreira directa, dependendo moito do que pase neses escenarios, podemos estar neste país, que se está agora a primeira vez con 520 puntos, e dependendo da deriva que tomen eses conflictos, que son conflictos moi importantes, pois se cortaronse tres autovías, tres líneas de ferrocarril que comunican ao norte co sur, suspender o transporte de mercancías, como vedes, os medios de comunicación volven a silenciar unha vez máis este tipo de acontecimentos, e agora, cando máis aflora, digamos, a opacidade que os medios de comunicación teñen con respecto ao ámbito informativo, cando afecta ao PP-PSOE, que chamamos, non? Que, digamos, os grandes partidos políticos que dominan os medios de comunicación, medios unitarios. E tens que entrarte por Facebook ou pola rede, en medios alternativos, unha serie de cousas, e que tamén se nos sirve de instrumento para movilizarnos e organizarnos. A mí gustaríame falar en clave de futuro. Non me gustaría falar, mirar, cara aos acordos de firmado de 30 anos, respectando as identidades de cada sindicato, respectando as ideoloxías de cada sindicato e os posicionamentos entre os conflictos, incluso na actualidade. Pero sí coido que estamos ante un acontecimento de tal calado a nivel económico tan brutal que eu penso que estamos ante o acontecimento histórico máis relevante na historia da democracia española desde a morte de Franco. É dicir, que o que se produxo estes 100.000 millóns de euros que van a vida agora mesmo que nos venden como rescate non é máis que a fase superior do capitalismo. O capitalismo voraz é proponos un desafío aos traballadores e traballadoras, porque todos que estamos aquí somos traballadores e traballadoras, estudiantes, pertencemos ás traballadoras, como dicía a compañera de CIGA fartadamente, e tamén xos Elois, penso que non debemos expresar as forzas e que nas accións individuais, no noso posto de traballo, e a través da nosa representación, nos nosos debates internos, pois podemos sacar en tal cousa. Este noso posicionamento, frente a esta agresión directa a dereitos polos que na rúa morreron moitos compañeros, e que foi na década dos 80, e, pois, a de a unidade. Pero a unidade pensada como unidade de acción, respectando as identidades de cada fronte sindical. Como dicía Lenin, cando falaba da enfermedade infantil do esquerdismo, nunha época moito máis convulsa, na que se viviu unha guerra civil rusa, na que se viviu unha primeira guerra mundial, teño que citar a Lenin, porque teño que citar, pois, toda a actualidade. Cando falaba de que o sindicato había, pois, xente que falaba dos sindicatos racionarios, non, pois, ese sindicato nos queremos connosco, que son racionarios, tal. E falaba de que había que estar ali onde estaban as masas, porque ali onde se decide, con cabeciña e con organización. Entón, plantexémonos que a situación que está vivido o país é unha situación de recorte brutal de dereitos, que nos están vendendo como unha axuda, que non é tal,
na que vamos ver as pensións de todos disminuídas, na que vamos a ver o IBI como vai volver a subir, na que llevamos de ver cartos a máis estados, e eu penso que é unha opción tamén única que nos brinda para que ese desclasamento no social que houve de 1978 para aquí, cando o Partido Comunista Español pues, afectou a banda española, ¿no? Unha socialdemocracia que non existe, como comentaba Xosé Lois, posto que se convertiu nun neoliberalismo capitalista, como as medidas de Zapatero, produxo pues, na sociedade unha construcción de desconexión entre a política e a sociedade, ¿no? Que é froito de que agora se rearme cando falan dar logo compañeros, con traballadores, ese discurso de fascismo social do traballador autónomo que se dice no, es que la culpa la tiene el PSOE. Y el día anterior fueron a diputación a pedir que se mandaran para Dubai. Entonces, contra eso es contra lo que tenemos que un poco trabajar, en desmontar ese discurso que ataca a izquierda, o conjunto de la izquierda, desde esa unidad. Y tenemos que presentar alternativas, porque hay alternativas. Ahora presento un libro, hay modelos económicos. Eu non vou falar aquí nin de socialismo, nin de comunismo, eu teño a miña ideoloxía particular, xa remato. Pero hai alternativas. O profesor Vicente Navarro presenta alternativas. Alternativas que ninguén escoita e que non foron rebatidas. Ben, e xa finalizo. Quería saber e preguntarvos, ante a manifestación de todos os estudiantes manter mañá, perante na Rúa Concello desta cidade, cal é a vosa postura, si ides apoiar a concentración, porque sería unha importante ante a presión que sufriron, ante, me parece que a unidade exemplar que demostraron estando fechados os estudantes, incluso en exames de sensibilidade, dormindo aí con colchóns, de acordo, foron 30, foron 40, podían ser 100, pero foron 30, dirón exemplo, que agora vai ser a vosa actitude mañá ás 8 da tarde na Rúa Concello. Gracias. Bueno, respecto ao último, penso que sobra a pregunta, ¿no? Non creo que haxa ningún tipo de dúbida, ¿no? Por suposto, todo o noso apoio, e además penso que todo o camiño que se leva aquí iniciado foi un exemplo, e lamento que a xente tivera que sufrir nas súas carnes a brutalidade policial, o que desgrazadamente xa é demasiado frecuente non nos últimos meses, sino nos últimos anos. Non outra forma que ten de reprimir o sistema é a violencia física e tamén a violencia psíquica, así como a violencia verbal. E no campo das alternativas, non, das propostas que ti un pouco avanzabas, pois por suposto que hai. Nos levamos anos reivindicando a creación dunha banca pública galega. Eso é fundamental. Usurpar ese poder a empresa privada, usurpar ese poder da banca privada e transformala nunha banca pública. Banca pública entendida como que atende os intereses do público. Claro, non dos que actualmente xestionan os intereses do público. Unha banca pública real. Así como a expropiación ou a nacionalización, pero nacionalización entendida como en Venezuela e en Bolivia, non como aquí, que é unha perversión, non é nacionalización de sectores productivos clave onde cesan os traballadores e traballadoras, tamén como aquí algo se avanzou, que les decidan hacia que se orienta esa producción e que se oriente hacia a satisfacción dos intereses da maioría social e non hacia generar beneficio económico para catro. Iso é o primeiro que hai que facer. Así como anécdota, ¿no? Mirade como venden os medios de comunicación o que é un roubo ou que non é un roubo. Ao parecer, para toda a prensa española se vista dos intereses da oligarquía burguesa española, a nacionalización en Argentina de Repsol era un roubo, curioso, porque o único ladrón é Repsol, precisamente, que foi quen está roubando, quen leva anos roubando, grazas a un goberno corrupto no pasado en Argentina, contaminando os recursos naturais do povo argentino. Pois ese é o camiño que hai que avanzar. Pero non para logo venderla a ninguén, sino para ti xestionar os teus propios recursos. E xestionar desde a soberanía propia, pois neste caso de Galiza, dos recursos que temos e como os queremos administrar. E que iso se use para repartir esa riqueza entre a imensa maioría da poboación. E non para que un, dicen 20%, non, é que menos, un 1% da poboación
manexa máis da metade da riqueza que se xenera no planeta. Bueno, non sei un pouco o que decías, ¿no? Da convocatoria de Mariano Ourense, evidentemente, se apoyamos o peche, estamos aquí hoxe, pois evidentemente dende a CUT pois tamén apoyamos a manifestación de mañá, non? É un pouco o que esbozabas no tema da unidade, do tema dos sindicatos reaccionarios e tal, citaxe, é moi ben citaxe a Lenin, pois claro, eu entendo, por exemplo, que para que esta faixa, que anomei antes tamén, non? Pois non estará exenta de contradicións e de dialéctica que vos, que todas e todas teredes que resolver pois nas vosas asambleas, nos vosos acordos e nas vosas historias, non? E para iso chegades a conquerir isto, porque isto non se conquire chegando aquí cada un ca seu cuño e poñelo aí. Está clarísimo, o sea, pero iso donde se fai? De portas para dentro, con asambleas e con acordos. E que todos respeten os acordos, porque eu me supoño que aquí habrá, hai de todos os lados, pero os acordos están para respetalos. Os acordos non están para pasar por riba deles por cuestión partidistas ou por cuestións que, bueno, que todos coñecemos, non? E no campo das alternativas, nós non vamos a entrar no... Compartimos a creación dunha banca pública, pero entendemos que dentro do sindicato quizáis non debemos entrar aí directamente, si entramos no tema da mobilización, ¿no? Da mobilización que, sen mobilización, pois non temos nin solución, nin creamos conciencia. E no tema da unidade, xa remato, pois sí, evidentemente, donde se crean as contradicións, e hai que crear as contradicións, que aquí neste tema unitario, e o debate hai que dalo, non hai que mirar, non hai que correr un tupido velo. O debate hai que dalo, e as contradicións hai que poñelas enriba da mesa. En base a que? En base a dialéctica, en base a debate, e con tranquilidade para conquerir acordos. Ah, bueno, é obvio que sí, como dixeron os compañeros, se estamos aquí en parte, pois, por suposto, apoiamos calquera movilización por parte dos estudiantes, dos non só dos que estades aquí pechados, senón de calquera tipo de... Non nos queda máis remedio até certo punto que apoiar calquera tipo de movilización contra o desbastiste do ensino público, non? Por outra parte, bueno, sin falar de nacionalización, si falaría de socialización, chamémosle como lle chamemos, ese xa no ámbito territorial que consideremos cada un, desde logo sí que é necesario socializar non só medios de producción, sino os servizos necesarios para que os medios de producción funcionen e cheguen a nos todas as vamos a decir, bendicións que nos producimos, non? Desde logo, eso, é fundamental loitar polas alternativas a este sistema. Eu non vou a definir como unhas mellores que outras, eu teño as miñas, pero sí que é fundamental que teñamos un debate de posicionamentos sobre o que consideramos que debe ser un mundo xusto. E entendo tamén que, a certo punto, para chegar a eses debates, primeiro hai que chegar ao acordo, o mesmo que chegastes vos aquí, o acordo de contra que queremos loitar. Unha vez que teñamos contra que queremos loitar, que queremos crear. Pero, desde logo, sin unidade de acción, sobre todo para situacións como esta, pois a verdade é que nos quedaríamos, que quedaríades 20 por un lado, que por outro, iso non serviría absolutamente para nada para este caso, non? Entón, desde logo, vamos a apoiar a mobilización de mañán, en xeral, incluso, por no caso de outros sindicatos, temos apoiado a outros sindicalistas cando fan algo, cando reciben a pelexa violenta do Estado contra eles, a pelexa violenta dos dirixentes contra os que se movilizan. A CNT sempre vai apoiar a calquera movilización contra o voto. Bueno, por orden, non? Bueno, casi a modo de conclusión, desde como ao principio, contade que o apoio e solidaridade da UGT nas mobilizacións está levando a cabo solidarizarme eu personalmente o conxunto da organización que represento con esta causa que considero xusta, que é pois, loitar por un ensino público e de futuro. Na pregunta que facías, Alberto, eu, efectivamente, que hai alternativas, por eso levamos loitando e seguimos loitando. Hai alternativas ao que está pasando. E alternativas que son posibles. Esta crisis ten varias solucións posibles, non? A que propón nestes momentos os máis ricos e eles van a salvar. Xa ten canoa para salir do barco, ten canoa para salir e salvarse unha minoría, non ten ningún problema. Pero nós defendemos unha salida solidaria desta crisis, unha salida social. E aí, claro que hai alternativa
a aposta, estades vendo en Europa, pois Francia, François Hollande está apuntando por o crecemento e por o emprego. É certo. Das dúas orientacións que ten a política económica europea, hai unha que aposta por o recorte e a austeridade e a outra que aposta por o crecemento e o emprego. Bueno, pois esa é unha elección, o crecemento e o emprego. E aquí, no Estado español, claro que hai alternativas. O recorte, por suposto, unha reforma fiscal. Sabedes que o 23,3% da economía nosa non cotiza, non tributa. Solamente co fraude fiscal chegaría para tapar os recortes deste ano e incluso facer inversións productivas. Claro que hai alternativas. E podemos levarlas a cabo e loitar por elas. O conflito, pois, está aberto e tense que pechar en algún momento. Non se vamos a un combate, efectivamente, podemos ir a ese combate con unha finalidade, que terminar un acordo. Eu non creo que haxa que deixar é unha parte do posibilismo que é o seguinte, decía, creo que era John Lennon, que dice que pasamos a vida facendo proyectos, a vida é o que nos pasa mentre nos dedicamos a facer proyectos, non? Entón, o que nos vai pasando, e o que está pasando, creo que temos que, por lo menos a UGT, neste momento, xa conxuntamente con Comisións Obreras, temos unha dirección que parar a esta política errónea, ineficaz, inxusta, e plantear alternativas. E ímolo plantear, estamos planteando na rúa. E ese conflito vai a seguir aberto, vai a seguir permanentemente aberto, tanto en canto non se produzca, pois, un acordo, que nos creemos que é necesario, un acordo no país. Houve acordos en momentos moi difíciles, e que creo que unha persoa citou os pactos da Moncloa, por exemplo. E non nos regalaron, así foi porque houve efectivamente unha movilización social. Foi unha movilización. Sí, remate. Digo que por citar un referente, non se o diga, non? Pero o que buscamos é que podemos alcanzar é un acordo que sería bo para o país e para os traballadores. Pero, non obstante, animarvos a que tamén o soño de unha sociedade máis xusta é posible. Hai que lutar por ela. Hai un mundo alternativo, un modelo, a este modelo económico inxusto e que prima a desigualdade, pois un modelo máis xusto e igualitario e respetuoso co medio ambiente. Esa batalla, aunque te vai estar, é conmigo personalmente vas a comprar. Sí, bueno, eu non sei por se non quedou claro, xa decirvos que de todos os sindicatos nos poníamos de acordo e tal, iso sí que é unha utopía, aquí hai intereses creados, establecidos, o que sea, pero non da que está a defensa dos dereitos dos traballadores, non, digamos que non se entende todo, non entendemos todo da mesma forma como se levanta levar a cabo. Se nos pomos a debatir todos, hai uns puntos en común que se van a tratar, pero hai outros que en este momento separarnos máis que nos unen. O sea, xa con isto da reforma laboral, uns sindicatos queremos derogala e outros queren negociala. A que término medio podes chegar con iso? Non hai término medio. O sea, é así. O sea, non hai unha unidade posible de acción. Podemos chegar a uns puntos concretos e tal, pero iso, esa unidade de acción, veremos obrigados todos os sindicatos e demais, cando a calle de verdad o pida, cando salga todo mundo a calle, cando isto se converta como en Grecia e se empece a cousa por seria de verdad, xa verás entón se estaremos todos de acordo e demais. Pero, mentras tanto, tal como está ahora a cousa, non, seguimos vivindo moi ben, hai 5 millóns de parados, pero parece que son os 5 millóns, a mí non me toca. Eu vou ao centro de traballo a fazer asambleas a miúdo, non tanto como me gustaría, e tal, e falei cos traballadores, e bueno, as cousas cada vez van empeorando máis na empresa e tal. Pero bueno, é algo sumible porque estamos en crisis e tal, e bueno, pues este ano non vamos a contratar para cubrir as vacacións e tal, e vas a faelo, vas a traballar o doble, vas a tal, e bueno, claro, porque a crisis... A empresa non está perdendo cartos, ou non, por lo menos, o ano pasado decía que iba a perder 160 millóns, perdeu 2.
facer as contas para que vexades, non? Nada, imos intentar agilizar un pouco o debate porque quedanos pouco tempo e ainda quedan bastante. No todos los sindicatos son iguales y no es bueno generalizar porque incluso la UGT o comisiones son combativos en lugares como Asturias o en determinados sectores. Decir que la utopía no es en sí el socialismo o el anarquismo, sino la unidad de acción. Ya mi abuelo en la guerra civil no lo consiguió, mi padre en la transición también hablaban y hacían reuniones hablando de la unidad. Y aquí seguimos hablando de la unidad. Y que más que la unidad, porque la unidad en sí es contraria a la izquierda, porque la divergencia ideológica, el pensar, eso crea divergencia y por lo tanto crea separación, es recordar principios como la solidaridad, ¿no? El hecho de que vayas a una lucha que aparentemente no es la de tu organización, pero que sí es una lucha de la clase obrera, ¿no? Entonces, ir más, quizás, como miembro de un sindicato, a las manifestaciones del resto de sindicatos que a las propias, ¿no? Entonces creo que eso es algo que se debe conseguir, ¿no? El hecho de que, vale, no son los míos, no estoy de acuerdo con ellos al 100%, pero su lucha es justa, ¿no? Entonces creo que quizás se debe trabajar en ese camino. Estoy muy orgulloso de veros aquí, de hecho creo que es algo que no he visto en muchos años, gente de todos los sindicatos sentada en la misma mesa, y creo que es una crítica que debéis haceros a vosotros mismos, y que creo, a mayores, que los sindicatos más minoritarios o más pequeños lo están haciendo más, y digamos que están consiguiendo o manteniendo una lucha mucho más combativa que los mayoritarios. Creo que sería conveniente que los sindicatos, como herramienta final de la revolución, porque al fin y al cabo partidos y organizaciones están para crear debate, para crear organización, para determinar efectos filosóficos o económicos o políticos, cómo debe ser la utopía o la lucha, pero ese sindicato es la herramienta de la clase obrera y la clase trabajadora. No sirve de nada tener 300 diputados en el Parlamento si tu sindicato no puede hacer cargo de la colectivización de las empresas, ¿no? Entonces, es necesario que los sindicatos se sienten, que hagan asambleas, ver que para debatir un tema no se usan despachos, sino se usan grandes espacios. Y creo que es una crítica que debéis asumir, todos, no solo los compañeros del UGT o los compañeros de la CIUGA, sino también los camaradas de la CNT. Desde todos los puntos de vista, y volver a tener una izquierda no unida, pero sí dialogante. Porque sin diálogo no puede haber unidad. Y poco más. Lo que pasa es que en muchas ocasiones es un poco más difícil. Pero sí, sí, desde luego, ese sería o método. Es verdad que, por desgracia o por sorte también, como te decías, a la izquierda obviamente tiene que estar dividida. Por eso é pensamento, mentres que a dereita é precisamente a carencia de pensamento. E, por lo tanto, o pensamento sempre vai estar un pouco máis dividido que no pensamento, claro. Pero sí que, sen dúbida, temos que facer un esforzo, como ti dicías, en parte tamén as grandes organizacións sindicais. Sobre todo por ser máis combativas. E sobre todo por comprender que as loitas dos traballadores, sexan do color que sexan, son loitas de traballadores. Tamén entendo que os sindicatos minoritarios tamén teñemos que mellorar neso. É verdade que moitas veces os minoritarios fomos traizoados por eses mayoritarios, entón iso, os que xa viviron esa traición, faiselles moito máis complicado, non? E sobre todo os que somos asemblearios, pois contamos coa opinión tamén desa xente que foi traizoada, entón é máis difícil. Traizoada, por suposto, as traizóns, entendeas cada un como as entende, por suposto. Pero sí que é verdade que, desde logo, temos que, eu coido que entre todos, pensar máis no que lle fai falta a clase traballadora e menos no que cumple os nosos ideais. E cando teñamos unha clase traballadora que estea disposta a traballar, a loitar por sí mesma, sin necesidade de nós, sin necesidade de ter un acord, sino que os traballadores se organicen por asamblea, con ou sin representantes, como cada un considere, pero que se organicen en asambleas, teñan un movimento, haxa un movimento laboral, un movimento sindical grande, será aí cando realmente teremos tamén nos que facer máis esforzos por compartir a loita de outros e que non se sanda na nosa cor. Bueno, o ejercicio temos que facelo todos, colectivamente. Eu creo que non vale de nada que unha élite teña moi clara as ideas, sea moi bonita, se non somos capaces de levar en conjuntamente bien. Entón, desde o momento que temos, eu por onde empecé, o que temos é a situación actual
o análisis que podemos hacer de retroceso. No estamos avanzando, estamos retrocediendo. Lo espacio-tempo que nos toca, donde nos toca vivir en Europa. O modelo social que teníamos en Europa está se desmontando. Estamos viendo para atrás. Entonces, por lo tanto, para avanzar primero hay que dejar de retroceder. Primero hay que pasar a parar ese retroceso. Y ahí vamos a hacer falta a todos. Después podemos discutir cómo avanzar. Pero estamos retrocediendo. E non é porque algúns que iremos retroceder, non? Porque hai enfrente un poder financiero que é o verdadeiro adversario, non somos os que estamos aquí, o adversario está aí enfrente, ten moito poder. E xa tomando unha decisión se ten gobernos títeres, e políticos títeres, e marionetas, ten, e por tanto, facerlle frente a iso, menos facer falta moito esforzo. Eu dicirvos que tamén pensaba, cando de menos anos, ou teníamos edad, quería as cousas e os cambios, bueno, sigo os querendo ahora mismo. Simplemente que a vida, pues, a experiencia, vai tamansando no sentido de que se vai pondo as banderillas e vai dicendo, oi, isto vai levar o tempo. Non vos quero desanimar, eu quixera dicirvos que non vos desanimedes, o a xuventud e a formación, eu creo que estáis preparados para votar a mão do país, da comunidade, é que creo que podemos facer un país mellor, unha sociedade mellor, se o decidimos. E o que decidamos, eu creo que a maioría da xente sensata, pois pode, o que nos propoñemos, podemos levar, chegar a levar a cabo. E non íbamos perder moito tempo en discusións, como digo outro, no senso dos ángeles. Deberíamos centrarnos nesa realidade que temos aí diante que é así de cruda e é fácil de frente. E vamos facer falta a todos. Falei en galego porque a mí saíme o galego do corazón, pero non me importa nada contestarte en castellano tamén, que é unha lengua que aprendí despois de los 10 años que bajé aquí a Orense, me la metieron así casi en budo, ahora tamén me muevo perfectamente con eso.